A Irmandade Xurídica Galega, no seu afán de normalizar o uso da lingua galega no eido xudicial, levou a cabo un novo acto. Desta volta foi no xulgado de primeira instancia e instrucción único de Arzúa. A convocatoria concentrou a unha gran parte do persoal do xulgado, dos profesionais do dereito do partido xudicial e os seus alcaldes. Un acto excepcional nun órgano xurisdicional no que se louvou a maxistrada dona María Isabel Suárez García, que ditou a primeira sentenza en galego nese xulgado, sendo a pioneira, polo tanto, da galeguización do mesmo. Abriu o acto o presidente da Irmandade Xurídica Galega, don Xoaquín Monteagudo Romero, explicando ao auditorio os obxectivos da Ixuga. A Irmandade, como o seu propio nome, podedes deducir o seu propio nome, pois creouse coa finalidade de promover o uso da lingua galega no exercicio das profesións xurídicas e do dereito, non? Tiña detrás de si unha longa experiencia de moitos de nós, sexa como abogados, como procuradores, como funcionarios de diversas profesións xurídicas, que ao longo dos anos, desde a declaración do galego como lingua oficial a través do Estatuto de Autonomía e da Lei de Normalización Lingüística na década dos 80, pois, de alguma maneira, desenvolvéramos unha actividade, un activismo, por decirlo de alguma maneira, máis ou menos persoal en defensa do uso do galego como lingua xurídica e administrativa. A través da Irmandade o que quixemos foi darlle un estatutos de máis formalidade, de máis sistema e de máis programa a nosa actuación. A partir de 2008, como vos dixen, pois viñemos desempeñando polo menos un acto anual, a parte dos actos como este dos que vou a falar, pois desempeñamos unha asamblea anual na que, por unha banda, pois unha parte da nosa actividade é, de alguma maneira, recordar os nosos devanceiros. Temos unha tradición xurídica que é deste país, pero temos detrás de nós uns antepasados profesionais do dereito que na época, cada un na época en que lle tocou vivir, pois tuveron actuacións destacadas en defensa da cultura da lingua galega. Entón, unha das facetas da actuación da Irmandade é recordar esa xente, xuíces, magistrados, abogados, que ao longo dos séculos XIX e XX, fundamentalmente, pois, a parte da súa actividade xurídica estricta, pois desenvolveron unha actuación complementaria moi importante en defensa da cultura e da lingua do país. E, por outro lado, pois, tamén cada ano incorporar xente nova, profesionais novos á Irmandade, que asumen, de alguma maneira, un compromiso formal e público en defensa da lingua e da cultura galegas. Creo recordar que no ano 2008 empezamos máis ou menos 20 ou 25 persoas, e, a largo destes 11 anos fomos engadindo xente e aproximadamente debemos ser entre 250 e 300 profesionais formalmente adheridos á Irmandade. No contexto da actuación da Irmandade, unha das actividades que desenvolvemos é, digamos, na que se inscribe o acto de hoxe, non? Ao longo de toda Galicia, non vos vou citar todos os sitios onde estuvemos, pero moitos sitios, Ribeira, Carballo, Caldas de Reis, Moaña, Cangas, Ponteareas, etc. Non vos vou a contar todos. Ao longo do ano, vimos, digamos, realizando actividades de contacto ou de divulgación nas sedes xudiciais e nas diversas localidades do país, nas vilas do país, un pouco dando a coñecer a existencia da Irmandade e a súa finalidade, e, por outra parte, de alguma maneira apoiando a actuación dos profesionais e dos funcionarios, dos xuíces e magistrados que, de alguma maneira, comparten a nosa finalidade, como é hoxe neste caso aquí en Arzúa. Entón, a finalidade deste acto é que, por unha parte, daros noticia da existencia da Irmandade e, por outra banda, invitarvos, de acordo cos principios cos que actúa a Irmandade, que son o principio da oferta positiva do galego, que se considere o galego non como unha cousa conflictiva, o uso do galego non como unha cousa conflictiva, non como unha imposición ou cousas dese estilo negativas, sino como unha oferta positiva. O galego é unha lingua do noso país, é unha lingua oficial, e o que queremos é que se incorpore con cortesía, que se incorpore ao uso normal
das actividades judiciais e das actividades xurídicas do noso país. O letrado xudicial do xulgado deu lectura ao certificado que acredita a primeira sentenza en lingua galega ditada pola magistrada dona María Isabel Suárez. Como letrado da Administración de Xustiza do Partido Judicial de Arzúa, dou fe de que a primeira sentencia que se ditou neste Partido Judicial en galego data do día 1 de abril do ano 2011, ditouse no seo dos autos de xuízo ordinario 505/2010 e vou pasar a ler e dar fe do seu encabezado e da decisión e a publicación da mesma. Sentenza ditada no xuízo ordinario 505/2010 ditada en Arzúa 1 de abril do ano 2011. Unha letrada con ampla experiencia profesional perante o órgano jurisdiccional lobou a coherencia lingüística da magistrada. No momento en que me comunicou que se dirixía unhas verbas neste acto, a verdade é que me sentí moi orgullosa. E dándolle volta sobre o que iba a decir hoxe, onte tive unha ocasión de perfilar exactamente o que quería. E foi con motivo dunha representación teatral que levamos a cabo, pero antes, conmemorando o Día de Rosalía, leronse o párrafo, unhas poesías dela. Entón, aí automáticamente saltoume a cabeza a este acto e pensar que era o que sentiría Rosalía neste acto. E o que sería, supoño que vamos, unha vez pasado o xoque inicial, como diríamos agora, supoño que sentiría bastante orgullo. Orgullo porque unha muller, unha magistrada, teña este recoñecemento por traballar, por empregar a nosa lingua. Entonces, xa digo, unha vez pasado este xoque inicial, supoño que estaría tremendamente orgullosa e que diría, mereceu a pena. Entonces, señoría, gracias. Gracias por tomar o relevo de Rosalía, pero de outras moitas Rosalías anónimas que día a día, que no seu traballo, que foron peleando para conseguir o que temos. Non é pouco, pero pódese chegar a máis. O sea que, señoría, moitas gracias no nome de todas as mulleres que día a día estamos bregando, sobre todo aquí, donde ahora se vai superando xa, pero donde eu, que non é que seña jovencita, pero tampouco son tan maior, hai escasos anos tiven que oír, é certo que son os menos, como un compañeiro se dirixiu a min dicindo neniña. Entonces, no nome de todas esas compañeiras, das mulleres de antes e das mulleres de agora, moitas gracias, señoría. Outro letrado do Partido Judicial afondou na importancia que ten a actitude coherente da magistrada respecto da lingua galega no ámbito judicial. O motivo que nos leva a ter este acto para min ten un sabor agridoce probablemente para todos nós. Doce por razóns evidentes, pero tamén ácido, agrio. Pensar que o idioma galego foi, segundo se di, a primeira lingua romance en ser obxecto de creación literaria na segunda mitade do século XIII, lembremos as cantigas de Santa María de Alfonso X Sabio, e pensar que tiveron que pasar 8 séculos para que nunha zona onde é predominante o uso do galego se dictara a primeira sentenza en galego, pois non deixa de ser unha idea que nos, ou unha idea, un feito, unha realidade que nos enche tamén dunha certa, digamos, amargura. Aínda que eu sou unha persoa positiva e quero mirar sempre para adiante, non amargarme co que o pasado nos deparou. Evidentemente, se pensamos no que a historia deparou o noso idioma, a verdade é que non temos moitos motivos para estar moi satisfeitos, pero, repito, hai que ser positivos e hai que mirar para adiante. En liña coas anteriores intervencións, o decano do Colexio de Procuradores aproveitou a ocasión para louvar o labor da magistrada a prol da normalización da lingua galega no xulgado. Felicitar no nome do colexio e da profesión a Isabel polo seu premio moi merecido, porque será a primeira sentenza, pero dende 2011 xa van moitas máis sentencias. Unha funcionaria do xulgado, con emocionadas palabras, louvou a magistrada indicando que a súa actitude rachou cos presuizos lingüísticos que se viñan dando a través dos anos no exercicio profesional. A primeira vez que a magistrada Isabel chegou ao xulgado de Arzúa, debo recoñecer que tiven unha dobre reacción. A primeira de sorpresa, pois foi para min moi grato ver como unha magistrada xoven
chegaba a Arzúa e empregábanos a lingua propia, o galego, sen complexos e con orgullo, tanto no día a día como nas diferentes sentenzas e actos xurídicos. E máis, despois de ter sufrido neste mesmo xulgado unha experiencia moi negativa e desagradable para min, onde un secretario se negou a asinar unha citación polo simple feito de estar redactada en galego. Mais, por outra banda, debo decir que o meu sentimento tamén foi de tristeza, pois nos meus 32 anos de servizo era a primeira vez, e disto fai tan só 8 anos, que me atopaba ante unha situación semellante, na cal o galego deixaba de ser unha lingua de segunda para ocupar o espazo que lle corresponde tamén na xustiza como lingua propia de Galiza. Creo que todas e todos debemos agradecerlle á magistrada a demostración de respecto polo galego que fai cada día e, polo tanto, darlle os parabéns e orgullarnos por esta merecida homenaxe. Non entanto, o que veño de relatar deixa as claras que queda moito por avanzar no que atinxe a normalización do uso da lingua galega na xustiza. Os alcaldes dos concellos do Partido Xudicial presentes no acto ratificaron a declaración de Arzúa. O presidente da Irmandade Xurídica Galega fixo unha breve e sintética intervención explicando o contido que nela se expresa. Teño que facer unha mención aos alcaldes e aos concellos do Partido Xudicial. A verdade é que os concellos de Galicia xogaron un papel moi importante no pouco ou no moito que se pode avanzar no tema da coherencia lingüística. Eu, por razóns da miña xeración, fun testemunha de todo ese proceso desde prácticamente a década dos 80, e os concellos de Galicia, e estou seguro tamén que os concellos deste Partido Xudicial foron protagonistas neste eido da lingua, como en tantas outras cousas, foron auténticos protagonistas de avangarda, de maneira que, gracias á súa práctica, á súa experimentación, ao seu atrevemento, pois, de alguma maneira, as solucións e os problemas que eles sufriron en primeira liña ou en primeira fase foron os que serviron despois para que as demais administracións públicas e a xente e os cidadáns en xeral puderamos avanzar con máis seguridade ou con máis certeza en materia de coherencia lingüística ou de uso natural e lóxico do galego. Os concellos non solamente, de alguna maneira, consagraron o galego como lingua administrativa documental, que, bueno, polo que antes se comentou, é unha novidade que se perdera, desgraciadamente, ao longo da nosa historia. Tamén dignificaron o galego como lingua de traballo, de maneira que moitas xeracións de funcionarios sabían que terían que dominar oral e por escrito o galego e que terían que pasar, no seu caso, probas ou exames en galego, e iso serviu para dignificar tamén a lingua no mercado de traballo. Hoxe quero chamar, despois de fazer este rápido repaso, pois tamén creemos que os concellos deben xogar un papel importante neste tema concreto da xustiza e do dereito, porque os concellos son protagonistas de moitos procesos, non solamente no contencioso administrativo, sino noutros ámbitos do dereito, no civil, no penal, etc., no social, e digamos que moitas veces a documentación xerada ou a actuación xerada no propio concello é a base do proceso xudicial posterior, e por eso, en fin, en parte por coherencia con esta tradición xurídica que eu mencionei, e en parte tamén por cumprimento dos mandatos legales, porque a Lei de Administración Local de Galicia así o dispón expresamente, pois é polo que chamamos unha vez máis a responsabilidade dos alcaldes e dos funcionarios locais para que continúen desempeñando ese papel tan importante. A magistrada tivo palabras emocionadas de agradecemento aos presentes e fixo fincapé na importancia que ten para ela a coherencia lingüística, impartindo xustiza na lingua maioritaria do pobo galego. Estou dobremente agradecida, primeiro a Irmandade Xurídica Galega por este recoñecemento, pola fermosa placa que me colocaron abaixo. Agradecida tamén polas verbas que acabo de escoitar neste intre, síntome dobremente halagada. Quero agradecer tamén as forzas e corpos de seguridade que se atopan aquí presentes, que día a día
están man a man con este xulgado, que compareceran no día de hoxe aquí, dado o traballo que teñen e de que dispoñen. Grazas por comparecer. Grazas aos letrados e letradas que comparecen en este acto, que deixaron a súa labor para comparecer neste intre aquí. Sí que é certo que se continúa unha labor iniciada nunha época moi complicada, nada que ver coa miña. Si é certo que manteño simplemente coherencia. Nacín falando galego, son de aldea, como se suele decir, e manteño esa coherencia. Debo agradecer neste punto a José García Sánchez, meu avó, que me dixo, cando eu estaba a rematar a carreira, iniciaba un máster na Universidade de Santiago, faltaban moi poucos días para pasar a mellor vida, como se suele decir, me agarra da man e me di que me manteña, fago o que faga, coherente. Iso que manteño, coherencia, falo e escribo na lingua que me viu nacer. Tamén é certo que manteño a sensibilidade porque entendo a dificultade, non podo negar que as miñas primeiras resolucións en galego. Decía que as primeiras resolucións non podo negar a dificultade porque estudas en castelán, a túa mente xurídica é inicialmente en castelán, custa facelo e despois custa facelo ao revés. Cando agora se presentan algúns letrados, claro, tes que manter un idioma, non pode crear fronteiras, é un vehículo transmisor. E máis cando aquí se están xogando intereses importantes, hai que manter esa coherencia e permitilo. E agora teño que decir que me costa ao revés. A veces cústame moitísimo cambiar de repente ao castelán xurídico. Quero agradecerlles e decía a todos que me permitan manter esa coherencia que un día meu avó me pediu, esa coherencia que manteño, porque aparte levo sí con orgullo. Convidar a todos a que traten na medida do posible de ser sensibles con quen entra pola porta, se expresa nun ou noutro idioma, o que dicía, as linguas son vehículos de comunicación, non son fronteiras que nos debamos fixar. En ese sentido, agradecer a labor que está realizando a Irmandade Xurídica Galega, a importante labor que está a realizar neste punto, para que nos sintamos enchidos máis de orgullo, se cabe, en manter esa coherencia que mantemos co que falamos día a día. O secretario xeral de Política Lingüística manifestou a importancia que ten a celebración destes actos no entorno dunha administración tan complexa como a de Xustiza e as vicisitudes que lastraron o seu afastamento da lingua dos xustizables. Este acto enmárcase, como xa se dixo aquí, dentro dunha campaña que a Irmandade Xurídica Galega ten desplegado por toda Galicia para marcar os fitos máis importantes no emprego do galego en xulgados de todo Galicia. Facémolo así a Xunta de Galicia en colaboración con eles porque creemos que é importante lembrar, recordar, reforzar a intencionalidade que moitas veces depende de moitísimos factores, algúns deles xa saíron aquí e vounos relembrar brevemente, dos que depende a utilización do galego no ámbito xudicial. É certo que o galego nos últimos anos ten avanzado moito nas distintas administracións, é certo tamén que na da xustiza quizás sexa onde teñamos a nosa asignatura pendente máis importante. É debido a múltiples cuestións que teñen que ver, pois, en primeiro lugar, por exemplo, coa dependencia que a Administración de Xustiza ten da súa administración centralizada, non? Tamén da formación dos propios operadores xurídicos, acabo de dicir Isabel, as facultades de Dereito, as diversas formas de formación a que chegan xuíces e magistrados, fiscais, moitas veces non teñen o peso do galego que deberían xa na súa formación cando chegan a estes postos. Por outro lado, tamén non somos alleos a que a Administración de Xustiza é neste momento unha das que non é tan fácil inserirlle cambios por outras moitas circunstancias que sería moi provedixo repetir aquí. Pero tamén é certo que nunca tanto galego nos xulgados houbo como ata agora. É certo que non hai todo o que queremos. Dicía o Jesús antes moi ben, decía, levamos 8 séculos de retraso. Esa é a clave, é dicir, que son 8 séculos de retraso porque no ámbito xudicial é un dos que o galego estivo máis desaparecido en toda a nosa historia. Non foi así no ámbito literario, no cultural, incluso no administrativo, se falamos da administración autonómica, local, pero no ámbito da xustiza sí, por un conglomerado de circunstancias, como vos acabo de decir. E é certo tamén que
posicións como a de Isabel, como a de outros magistrados e magistradas e xuíces, e todo tipo de operadores xurídicos, tamén abogados, tamén procuradores, tamén forzas e corpos de seguridade, puxeron da súa man para que cada vez haxa máis presenza nos xulgados. E iso é o que queremos impulsar, porque somos conscientes tamén de que imos con retraso. Pequenos avances que se van acumulando e que nos van dando indicativo de que algo está cambiando, de que algo vai a cambiar. E, por último, a intencionalidade humana de todos os que estades aquí. Iso é do máis importante. Todos sabemos que todas estas medidas, maiores, menores, con máis intensidade ou menos, non valen de moito, non valen prácticamente de nada, se quen emite a mensaxe, como calquera falante, non o fai dunha forma voluntaria. Dicíase antes aquí tamén, que depende de nós, depende do que queiramos falar, depende en que queiramos expresarnos. E para iso tamén son importantes este tipo de actos, para lembrarvos que todos e cada un de vos, todas e cada un de vos, tedes unha pequena tamén responsabilidade. En Galicia, prácticamente o 100% da poboación entende o galego. O 83% da nosa poboación xa é capaz de escribir o galego. O 97% da poboación é capaz de falar o galego, con maior ou menor competencia, maior ou menor medida, pero que debe sair, ten que sair da nosa cidadanía, e aí temos que implicarnos todas e todos, porque por moito que fagamos desde as distintas administracións, desde as entidades que como a Irmandade Xurídica promoven o uso da lingua, a vocación, a intencionalidade de empregar o galego ten que sair dos axusticiables, dos operadores xurídicos que actúan nesta mesa, nesta sala e nas mesas dos diversos funcionarios e funcionarias que están neste xulgado. Rematado o acto, procedeuse a descuberta na planta baixa do edificio dunha placa de bronce na que se deixou constancia do acto celebrado e da súa importancia para a normalización do noso idioma no eido xudicial.